O patrimonio cultural é moi frágil. Os componentes físicos deterióranse non só pola acción humana, senón tamén por causas naturais desde o mesmo momento que se inicia a súa construción. Xa Vitruvio no século I daba moita importancia aos materiais e técnicas para que as construcións fosen duradeiras e tamén a orientación dos edificios para evitar a degradación das cores nas pinturas e os ataques de fungos e insectos. Na Idade Media protexíase con pintura ou pátinas a pedra ao exterior, case o mesmo que vemos agora, que seguimos vendo na arquitectura tradicional. Sempre se fixo conservación preventiva. Pero o termo conservación preventiva, tal como entendemos hoxe, introduciron na década de 1950 os conservadores restauradores anglosaxóns. Con todo, ata a década de 1970, as actuacións en conservación preventiva entendíanse casi exclusivamente como un control da humidade e da iluminación dos museos. O cambio prodúcese a partir de 1975, cando ICRON, da man de Gael de Guichen, comeza a impartir cursos sobre conservación preventiva. Estes cursos, impartidos ao longo de 15 anos e con participantes procedentes de 38 países e culturas moi diversas, permitiron determinar moitas máis causas de agresión aos bens culturais. Os profesionais do ICRON que traballaron en proxectos de conservación preventiva en todo o mundo describiron 7 aspectos fundamentais para garantir o seu éxito e que implicaban un enfoque diferente ao establecido. Así pois, pásase de pensar en obxectos a pensar en coleccións, de pensar en salas a pensar en edificios, de individuo a equipo, de plans a curto prazo a plans a longo prazo, de segredos do oficio a transmitir a información, de pensar en profesionais a pensar no público, e pasar de pensar en como se fai para pensar por que se fai. Tamén tiveron un papel relevante na conservación preventiva nestes anos a Carta Italiana del Restauro e as recomendacións da UNESCO de 1978 sobre a protección dos bens culturais. Hoxe, a conservación preventiva non se ocupa só do patrimonio que custodian os museos, senón tamén do patrimonio natural, arquitectónico, etnográfico, sitios históricos ou xacementos arqueolóxicos, así como do patrimonio material do que é intrínseco. Aínda, sendo maioritarios os casos que se refiren a museos, son cada vez máis frecuentes os plans de estudos, congresos e publicacións que abordan o tema. Pero volvamos a vista atrás, para comprobar que isto non é unha moda. No século XIX xa topamos un precursor desta estrategia na figura de John Ruskin, que defende o cuidado dos edificios para non ter a necesidade de restauralos. Claro, quizá as súas ideas resulten un pouco extremas, pois nega calquera restauración. E, desde logo, enfrontáronse plenamente aos do seu contemporáneo francés Viollet-le-Duc, que defendía a restauración dos edificios ata devolvelos a un suposto estado orixinal ideal. Neste século, no século XIX, a degradación natural sumaríanse a alta contaminación asociada á revolución industrial e a instalación de sistemas de calefacción e iluminación. Na National Gallery de Londres estaban a recibirse queixas pola calor e a porquería das salas. Crearon unha comisión para investigar o problema na que mesmo participou Faraday e vendo que algunhas pinturas protegidas con cristal conservábanse en mellores condicións que o resto, recomendaron estender esta práctica, entre outras, para evitar a contaminación. Incluso propuxeron a instalación de aire acondicionado, que xa o fixeran nas casas do Parlamento. Anos máis tarde, comprobaron que non se implementara ningunha das recomendacións, pois en 1860 a comodidade dos visitantes tería preferencia sobre conservación e as galerías encheronse de fiestras que se podían abrir. Obviamente, entraban máis contaminantes e luz. A iluminación era outro gran problema. O exceso de luz natural e os diferentes intentos de iluminación artificial, que además eran contaminantes, causaron estragos nalgúns materiais e cores. Tamén con isto fixéronse intentos de remedialo, limitando as visitas ao horario diurno, prohibindo que foran os nenos, cousas así. Algo parecido sucedía no Museo do Prado, aberto ao público en 1819, onde as instalacións eran tamén moi precarias e recibíanse queixas moi similares ás británicas.
Xa no século XX, os conservadores anglosaxóns empezaron a identificar os procesos de deterioro que afectaban as coleccións en museos e a buscar as medidas de control dos factores que os originaban. Esta preocupación era compartida noutros países. En 1905, Friedrich Rassen, o director dos Museos Reais de Berlín, escribiu un manual dirixido aos conservadores de museos no que xa propoñía accións de conservación preventiva elementais, como evitar a luz solar, iluminar só cando había visitantes, afastar da calefacción, non tocarse en luvas, etc. Mentres outros conservadores centráronse no estudo das condicións ambientais, como Coremas, director do IRPA de Bruselas, e Rosenberg, conservador do Museo Nacional de Copenhague. Outra publicación de gran relevancia que todos os restauradores coñecedes seguro foi a de Harold Prendergast, conservador do Laboratorio Científico do British Museum. O primeiro sistema de aire acondicionado en museos de Europa instalouse en 1934 na Orangerie de Hampton Court para frear o deterioro galopante das pinturas de Andrea Mantegna. E, por fin, en 1950, chegou a unha das salas da National Gallery. Só un ano máis tarde, a diferenza entre esta sala e as outras, nas que o ambiente seguía sendo moi turbio, era enorme. Só tardaron un siglo en conseguilo. A estas alturas, a preocupación pola conservación preventiva do noso patrimonio cultural xa comeza a ser global. Ademais destas achegas casi unipersoais, comenzaron a crearse organizacións internacionais que fomentaron a práctica da conservación preventiva, ante o convencemento de que é preferible dotar os bens dos medios para prolongar a súa existencia antes que intervir directamente sobre eles. En 1926 creouse a Oficina Internacional de Museos por unha decisión do Comité da Liga das Nacións en Cooperación Internacional. Este comité aspiraba a promover o intercambio internacional entre científicos, investigadores, profesores, artistas e intelectuais. A oficina publicou revistas especializadas e organizou varias conferencias internacionais, das que cabe destacar a Conferencia Internacional para o Exame e a Preservación das Obras de Arte, celebrada en Roma en 1930, e por mor desta conferencia, un ano máis tarde, publicaríase a primeira Carta del Restauro. Tamén en 1931, con motivo da Conferencia Internacional para a Conservación do Patrimonio Artístico e Arqueolóxico, publicouse a que coñecemos como Carta de Atenas. En 1939 nace en Roma o Instituto Centrale per il Restauro para establecer actividade de restauración sobre bases científicas e unificar a metodoloxía de intervención nas obras de arte e arqueoloxía. O sea que o tema de criterios xa ten tamén moitos anos. Que aprendemos sobre conservación preventiva nas guerras do século XX? Eu destacaría dúas cousas: os equipos multidisciplinares e a achega española que non adoita aparecer en primeiro plano. Ante a masiva destrucción de monumentos durante a Primeira Guerra Mundial, a Convención da Haia de 1908 necesitaba unha revisión. Algunhas iniciativas propoñían a creación dunha entidade neutral que interviñese nos conflitos para velar polo cumprimento da normativa por parte dos beligerantes. Con todo, a Sociedade das Nacións non adoptou as propostas porque consideraba que calquera intento de regulamentar a guerra entraba en contradición co espírito pacifista que inspirou a súa propia creación. Na Primeira Guerra Mundial, no Reino Unido, evacuáronse moitas coleccións dos museos aos túneles do metro. Cando volveron tras a guerra, despois de estar en un ambiente moi húmido, os danos nalgúnas pezas eran realmente graves, e por iso no British Museum propuseron a creación dun laboratorio de investigación, no que, ademais de conservadores, houbese científicos para axudar a comprender os procesos de deterioro e como previlos. Ao instalar a Guerra Civil no noso país, para evitar ataques descontrolados ao patrimonio, a Alianza de Intelectuales Antifascistas creou a Junta de Incautación e Protección del Tesoro Artístico. O seu fin era incautar os bens en perigo das igrexas e palacios para trasladalos a depósitos organizados ou deixalos in situ debidamente custodiados. Pronto pasou a depender da Dirección General de Bellas Artes como Junta Central del Tesoro Artístico. O seu labor, mellor organizado agora ao integrarse especialistas de diferentes áreas, cubría desde o rexistro fotográfico e inventario das obras incautadas
a organización e acondicionamento dos depósitos, así como a protección de edificios e monumentos. Unha das accións máis importantes que xunto co persoal do Museo del Prado realizaron os técnicos da Junta foi a preparación de embalaxes e transportes das obras que se levarían a Valencia. Despois irían a Cataluña e finalmente a Xenebra ata o final da guerra. Gustaríame destacar aquí o papel trascendental para a conservación preventiva que desempeñou o arquitecto orensán Joselino Baamonde. Segundo a investigadora Isabel Argerich, Baamonde proxectou e executou o proxecto de transformación das Torres de Serranos e da Igrexa do Patriarca de Valencia nun refuxio a proba de bombas, que sería a gran achega española a conservación das obras de arte durante os ataques da Segunda Guerra Mundial. Baamonde elixiu a Porta Fortaleza porque, grazas aos seus anchos muros, podíase acoirazar a planta baixa cunhas obras pouco custosas pero eficaces. Empregou solucións constructivas totalmente reversibles, co fin de que as obras non deixasen pegada nos monumentos. Para evitar que, en caso de impacto das bombas, as pedras das bóvedas caesen sobre as caixas dos cadros e os esnaquizasen, deseñou un mallazo de aceiro e formigón con capas amortiguadoras de casca de arroz, porque podía conseguila con facilidade en Valencia e porque ignífuga. Tamén preparou a planta baixa de forma que non fose estanca, para evitar o efecto de soprido e succión da onda expansiva, porque él se esperaba que houbera bombardeos aéreos, ¿no? Consciente da que a humidade era tan perigosa para as pinturas como as bombas, instalou un sistema de control de humidade e climatización. Ao non caber alí os lenzos de gran tamaño como as meninas, habilitou dúas capelas laterais da igrexa tras calcular as que estaban menos expostas aos bombardeos navais. Pois ben, a Oficina Internacional de Museos, que se mantivo a marxe de toda esta operación, mostrou en cambio un gran interese polas medidas adoptadas polo goberno español. En 1937 solicitou ao director xeral de Belas Artes e ao subdirector do Museo del Prado que enviasen informes para a reunión que se ia organizar en París, para tratar precisamente o tema da protección de monumentos e obras de arte en casos de conflitos armados. Os informes, claro, tiveron unha gran repercusión internacional porque se descoñecían os efectos devastadores das novas bombas que foran utilizadas por primeira vez na Guerra Española. A oficina publicou en 1939 un manual de recomendacións técnicas nas que tivo moito peso a información transmitida polos especialistas españois. A oficina pasou, cando se fundou a UNESCO, digamos que a oficina e todos os bens que tiña a oficina pasaron a formar parte da UNESCO. Volvemos a Inglaterra. Tras as experiencias anteriores, cando se produciu o primeiro bombardeo aéreo en Londres na Segunda Guerra Mundial, case todas as pezas do British xa se trasladaran aos túneles do metro, pero a vista das consecuencias do almacenado na guerra anterior, decidiron trasladalas a unha canteira subterránea a uns 200 km de Londres. A canteira tiña un gran espazo de almacenamento, a temperatura era estable case todo o ano, pero a humidade estaba sempre próxima á saturación. Para Plendolir, que en ese momento era o responsable do laboratorio do British, este era un risco inasumible, así que hidrofugaron os muros e instalaron un sistema de aire acondicionado e detector de fumes. Cando tiveron preparada a canteira, trasladaron as pezas. Renovaban a pintura, inspeccionaban o sistema de aire acondicionado e monitorizaban as condicións ambientais. Cando acabou a guerra, as pezas do British volveron en perfecto estado. Para Plenderleith, isto foi a proba de que a conservación preventiva me merecera o gasto que se fixeran adecuar a canteira. E despois das guerras, as organizacións seguiron aumentando. A UNESCO fundouse en 1945, ratificada por 20 países, co obxectivo de contribuir á paz e á seguridade no mundo mediante a educación, a ciencia e a cultura e as comunicacións. Un ano máis tarde, creouse o Consello Internacional de Museos, o ICOM. En 1950 nace o IIC, unha organización para profesionais da conservación e restauración. En 1959 fundase en Roma o ICRON, dedicada á preservación do patrimonio cultural en todo o mundo, a través tamén de programas de formación, investigación
e sensibilización sobre a importancia e a fragilidade do patrimonio cultural. En 1962 crease en España o ICROA, precursor do Instituto de Patrimonio Cultural de España. Por unha banda, necesitábamos un organismo que puidese atender a conservación e restauración das obras con garantías científicas e técnicas, e por outra necesitábamos formar aos técnicos. E de aí nacería en 1969 a primeira Escola de Restauración de España. Como resultado da Carta de Venecia de 1964, nacería un ano máis tarde o ICOMOS. ICOMOS é consellera da UNESCO e avaliadora das candidaturas á lista de Patrimonio Mundial. É socio e membro fundador do LUXIL. Despois virían o CCI, a Getty e outras. Deixei atrás outros organismos e programas de traballo que profundaron no campo da conservación preventiva, pero o tempo moi xusto, así que imos terminar o século XX coa ECO, entrar no XXI xa co Plan Nacional de Conservación Preventiva. A Confederación Europea de Conservadores Restauradores, a ECO, agrupa asociacións profesionais de 22 países europeos. Interésame destacar o que recolle no artigo 8 das súas directrices profesionais e Código Ético de 2002. O conservador restaurador debe ter en conta todos os aspectos da conservación preventiva antes de levar a cabo unha intervención directa sobre o patrimonio cultural e debe limitar o tratamento soamente ao que sexa necesario. Tamén quero resaltar aquí a iniciativa cidadá que se preocupa pola conservación preventiva dos bens culturais en Galicia. Son moitas as asociacións civís que o fan. Son a rede de patrimonio cultural, creo que están integradas ao redor de 90. En 2011, o Ministerio de Cultura e o Instituto de Patrimonio Cultural de España puxeron en marcha o Plan Nacional de Conservación Preventiva, coordinado por Juan Antonio Herráez e coa participación de numerosos expertos. Tamén se estableceu unha comisión de seguimento e xa hai algunhas publicacións que recollen resultados da aplicación do plan en diferentes monumentos españois. Os documentos están todos eles dispoñibles na página web do Ministerio de Cultura, polo que me limitarei a expoñer algúns aspectos básicos dos documentos de 2011, 13, 18 e 19. O Plan Nacional de Conservación Preventiva formúlase coa vocación de fomentar a coordinación de esforzos e recursos das diferentes administracións competentes, promover o desenvolvemento da información e investigación científica e técnica e facilitar o acceso dos cidadáns ao patrimonio cultural español. Para iso, como principio fundamental para a conservación do patrimonio cultural de forma viable e sostible no tempo, o plan concíbese como instrumento necesario para generalizar modelos organizativos, métodos de traballo, criterios de actuación e protocolos de xestión. Todo iso tendo en conta os recursos dispoñibles, a necesidade de compatibilizar o uso e goce dos bens culturais coa súa conservación e a necesaria implicación da sociedade neste obxectivo. Na resolución de Bantá, de 2000, xa se situaba o liderado institucional como primeiro punto estratégico para implantar a conservación preventiva como principio fundamental para a conservación do patrimonio cultural. O maior desenvolvemento da aplicación desta estrategia producixe fundamentalmente nos museos, pero claro, a aplicación do principio de conservación preventiva non se pode restringir a conservación dos bens mobles de museos. Unha parte moi importante da riqueza do patrimonio cultural español está constituída por bens inmobles con elementos singulares como pinturas, murais e retablos e que conteñen unha cantidade moi importante de bens mobles. Tamén centros históricos, paisaxes culturais, yacementos arqueolóxicos ou arte rupestre que non teñen recursos ni medios técnicos para desenvolver unha estrategia de conservación preventiva. Neste sentido, hai que destacar que tamén a legislación de ámbito autonómico vai desenvolvendo a normativa para aplicar criterios en certas intervencións, como é o caso dos xacementos arqueolóxicos. Tamén é necesario contemplar o patrimonio material, que a pesar da súa gran riqueza, ata o momento apenas conta con protección nesta materia. E non debemos esquecer que o patrimonio material só se preserva se non se rompe a cadea de transmisión entre xeracións. Na estrategia de conservación preventiva conflúen aspectos que deben ser tidos en conta como son a sostibilidade, é dicir, a necesidade de aplicación de esforzos continuados no tempo,
a optimización de recursos e a accesibilidade entendida como achegamento dos bens culturais á sociedade. Conceptos todos eles que inciden positivamente na mellora do estado de conservación do patrimonio. Ben, a figura da esquerda é a miña homenaxe a Gael de Guichen, é a foto antigua. Que aspectos contempla a conservación preventiva? De forma xeral, céntrase nos aspectos nos que se concentran a maioría dos riscos de deterioro. A ausencia de información básica para identificar e documentar os bens, danos físicos causados pola manipulación, a inestabilidade estrutural ou pola presión de uso dos bens, danos ou perdas causados por actos antisociais, vandalismo, sucesos catastróficos, condicións ambientais inadecuadas, biodeterioro, negligencia nos procedimentos de control, por un mantemento inexistente ou inadecuado, e incluso por deficiencias do proxecto museográfico de uso cultural. Como veis, o Plan Nacional sigue facendo certa incidencia sobre as institucións, non? O método de traballo articúlase en función do plan de conservación preventiva que se leva a cabo en 4 fases. Na fase 1 de documentación contémplase o análise do ben cultural, a naturaleza dos seus materiais e a súa interrelación, o estado de conservación e o significado, análise do medio físico e natural e das condicións ambientais e análise do funcionamento da institución e das súas instalacións e recursos humanos e técnicos. Na fase 2 analízanse os riscos, identificación, valoración e priorización das necesidades de control, proposta de definición de restricción de uso compatible e proposta de intervencións urxentes. Vamos poder poñer un exemplo de análise do medio, de como se fai conservación preventiva estudando as condicións ambientais nun monumento. A fase 3 é de deseño e implantación de procedementos e protocolos, procedimentos de seguimento e control, protocolos para accións puntuais de mantemento, xestión de situacións de emerxencia, proposta de modelo organizativo e formación de recursos humanos. En a fase 4, verificación continua dos procedementos e verificación periódica da súa idoneidade e do bo funcionamento do modelo organizativo, e revisión periódica do plan e a súa actualización cando sexa necesaria. Esta diapositiva creo que non se ve moi ben por falta de resolución. A elaboración e implantación do plan de conservación preventiva, máis aló de supoñer un labor técnico individual por parte dun especialista, é un traballo en equipo, que afectará ao funcionamento de todas as estruturas da institución. As institucións modestas con poucos recursos poden ter problemas en necesitar o apoio dos organismos especializados dos que dispoñen a Administración Central, as administracións autonómicas e algunhas locais. A eficacia do plan de conservación preventiva non se pode contrastar ata que non se implanta e se verifica o resultado nos propios bens. O plan non é simplemente un informe ou documento estático e inamovible, senón que debe ser unha ferramenta de xestión sometida ao principio de mellora continua. Círculo de Edeme, creo que chamanlle agora. O Plan de Conservación Preventiva de 2011 recolle ademais diversas propostas dentro das liñas de actuación, así como estudo económico e financeiro, avaliacións e revisións do plan. Pero imos rematar aquí cun dos plans que xa está en marcha no patrimonio galego. En concreto, a proposta do uso compatible do Pórtico da Gloria e a súa contorna. Como sabedes, o Pórtico da Gloria restaurouse recentemente. O plan parte de 3 premisas fundamentais. A consideración que ten a Catedral de Santiago de Compostela como lugar de peregrinación que determina a prevalencia do uso litúrxico. O feito de que a Catedral sexa o destino turístico e cultural por excelencia fai que a visite o 91% dos que chegan á cidade. E a necesidade de preservar e conservar este ben nas condicións idóneas. A dificultade estriba precisamente en tratar de conciliar estes 3 aspectos sen menoscabar ningún deles.
O feito de que un monumento sexa un referente tan importante dá lugar a visitas masivas de público que provocan problemas de control de visitantes e de incompatibilidade de usos. A condición de lugar de peregrinación requiere uns requisitos respecto ao culto que se ven minguados polo uso cultural do edificio. Por tanto, é necesaria a implantación de medidas correctoras para evitar situacións de saturación que poidan orixinar danos físicos ao inmoble, perigo para as persoas ante situacións de emerxencia ou perda de calidade nas condicións da visita. E deixo-vos con esta imaxe de agradecemento ás xentes que, por querenza ao seu patrimonio material e inmaterial, fixeron e fan conservación preventiva sen sabelo. Neste caso, o Val de Caínzo atópase no ámbito do Camiño Norte, que dende o 2015 está inscrito na lista de Patrimonio Mundial. E agora, deixo a palabra e o sitio aos relatores, que vendrá a continuación. En primer lugar falará Felipe Arias, en segundo lugar Carolina e ao final Juan Carlos Castro.